Buenas tardes, bienvenidos hoy más que nunca a este plató, porque saben que como cada miércoles abrimos líneas telefónicas. 986-900-924 es nuestro teléfono de directo. Si lo quieren, cuando son las 2:34, pueden marcar y nos pueden llamar ya para hacerle la pregunta que deseen al concejal que nos acompañará enseguida. Saben que, bueno, pueden presentar lo que quieran, quejas, sugerencias, felicitaciones también, ideas que se les vengan a la cabeza y que las que pueda hacer o echar mano el gobierno municipal. Todo lo que ustedes consideren a través de ese número de teléfono. Mientras tanto, saben también que yo aprovecho para hablar con nuestros invitados, en este caso con el concejal de Deportes, Manuel Fernández. ¿Qué tal? Muy buenas tardes, buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Un placer estar de nuevo, ¿no? Bueno, un placer terte aquí, ademais nunha xornada que eu creo que deportivamente ilusiona a toda a cidade, a área metropolitana, a provincia de Pontevedra, eu creo que a toda Galicia, os colores celestes, pois non sempre todos os sentimos igual. Xa vedes que hoxe eu veño uniformada de corazón vermello, pero de cor celeste, pensando, aí Manel me está sinalando a súa camisa, tamén el vende celeste, porque hoxe incluso aqueles que non podemos estar en Manchester, porque a Caralí nos polo menos enviamos o equipo titular. Aí temos a Paula Montes e a Jacobo Buceta, que xa durante toda a mañán na radio nos teñen ido contando como vai esa expedición celeste. Alá se foron no voo charter a primeira hora da mañán no primeiro avión que saía de Peinadoros. Pudimos escoitar nos informativos matinais, os escoitamos no Hoy por Hoy, e fai uns intres no informativo de Radio Vigo. Aí os temos tamén coas súas maletas, porque eles tamén teñen que levar, e máis que os restos dos aficionados, moito equipaxe, porque levan todo o preciso e indispensable para retransmitir en directo desde Manchester. Con eles vamos a ter toda a previa e tamén o partido mañando, que vamos a estar moi pendentes desa semifinal que é histórica. Como histórica, Manel, é o grupo de xente que enviamos, 2.500 máis en realidade aficionados que van a estar coreando Vigo, e agardamos que tamén cantando a Rianxeira no Estadio de los Sueños, que é así como se chama, non? En Old Trafford. Pois é o lugar adecuado para seguir soñando e poder gañar o partido, e polo tanto sonará Rianxeira e sonará toda a explosión de ilusión, de celtismo, cos 2.000 xeareiros que están en Manchester, pero tamén toda a cidade e toda Galicia vai a seguir apoiando o Real Cruz Celta. Polo tanto, é unha xornada apasionante e que esperamos que se celebre con maior éxito posible e co triunfo do Celta. Bueno, a historia xa está feita, agora o que agardamos é que podamos seguir escribindo a Inglaterra, pero dende Vigo, poder acadar unha victoria, unha final xa sería algo impensable, non o poderíamos pensar a principio da temporada. Bueno, cando estábamos ilusionados, Manel, en estar en tres competicións, en poder estar en Europa, en enfrentarnos aos grandes, en saber que o Celta é un equipo moi forte, que se ia ver ao redor do mundo, pero eu creo que nunca soñamos chegar ata aquí. Eu creo que esta é unha tempada excepcional que ven realizando o Real Cruz Celta de Vigo, e que ademais estar en tres competicións e chegando aos niveles que se chegou é moi importante, e polo tanto é un motivo de ledicia para todo o celtismo, non solamente o celtismo de Vigo e o celtismo galego, sino o celtismo en España, que hai moito celtismo. Que quer coñecer que o Celta é un equipo moi ben querido por España adiante. Polo tanto, eu creo que podemos culminar unha gran tempada, e mellor a culminaremos se o Celta pasa a final. Por tanto, o partido de mañán é un partido de esperanza, onde o Celta ten que salir a por todas, e onde seguro que o Celta quedará o mellor resultado, que é pasar á fase seguinte. 986-900-924 se queren falar neste plató, e os deixamos entrar no debate. Incluso se queren, facemos unha quiniela, bueno, unha quiniela non, unha porra, para ver que é o que pensan vostedes que poderá acadar mañán o Celta en Old Trafford. Pero mentres tanto tamén vamos a falar de actualidade. Na actualidade do Celta municipal está, por suposto, o apartado deportivo. É importante tamén que os máis mozos se miren reflexados neses xogadores que o poden conseguir todo na historia do Celta. E tamén hai outra actualidade que xa non sei sen preguntarte, porque total xa dixo o alcalde que aquí non se fala de iso ata que o Celta termine, remate
a competición a europea, non, a competición ligueira tamén, unha vez que estén acabados todos os éxitos deportivos que agardamos este ano, será cando se fale de Balaídos. De feito, hoxe lle volvíamos a preguntar en rolda de prensa e todo o que dixo é que ele está seguro de que o resultado final vai ser un cero. Sobre Balaídos, de momento, non se fala, Manel. Sí, eu creo que o que se pode falar ao lado Celta é transmitir todo o cariño, toda a ilusión e toda a energía para que o Celta remate o mellor posible esta tempada, que é unha tempada apasionante. Por lo tanto, ánimo, adiante y a gañar. Y quero recordar que mañán o Celta, o alcalde, como un xeareiro máis, estará no estadio acompañando e animando o Celta. Irá o alcalde e o teniente de alcalde. Por lo tanto, vamos a contribuir ao éxito global do Celta. Manel, onde te levan? Hai moitas cousas que falar do Celta, pero si total se ven dicindo xa, e o alcalde o tendito, que se falará cando se remate a tempada deportiva. Si faltan por el día dous telediarios. Si bueno, algúns máis, algúns máis. O día 21 remata as competición deportiva, remata o fútbol, polo tanto, tendremos tempo para falar pausadamente e mirar o proxecto de futuro que lle dé viabilidad e contido o máis exitoso posible o Real Cruz Celta. E donde Vigo se sinta reflexado e a gusto, porque o Real Cruz Celta é inconcebible se non é o Real Cruz Celta de Vigo. Polo tanto, seguirá sendo Real Cruz Celta de Vigo. De seguida, Manel, seguimos a falar xa non do Celta, senón da ilusión que está despertando tamén e como se reflexan neste equipo das novas xeneracións. Delas vamos a falar, das escolas deportivas e de todo o traballo que facedes no deporte de base, pero antes, o primeiro prioritario para nós, que é saudar aos nosos espectadores, os que nos chaman, os que marcan o 986-900-924, e neste caso é o número que marcou Lito. Boas tardes. Buenas tardes, doña María. ¿Cómo está? Muy bien, ya te veo también a ti muy bien. Y ahí, te voy a decir una cosa, María. Lo de la tele, yo lo defiendo porque yo conozco Porriño como la palma de mi mano. Miguel jugó en el Pescanova Porriño muchos años al baloncesto. Iba todos los días a entrenar con él y el pabellón central estaba lleno siempre. Yo conozco Porriño, te digo. Una... Bonito no es, Lito, bonito no es. Tampoco vamos a defender lo indefendible. Pues no, hombre, es lo que... Tiene buena gente. Es lo que es, muy buena gente. Quería decir aquí a Manel que yo no sabía que el Celta que también le pagaba el agua y le pagaba la luz. Pero pasa un detalle, es que también está la Madroa y está el Barreiro. Y la Madroa ponía Real Cruz Celta de Vigo y ahora pone Celta de Vigo nada más. Celta, no pone más que Celta. Cuando usted se iba a la Madroa, miran cómo quitaron el nombre de Vigo en el coso. Ya está bien, este señor no quiere llevar para China. Que lo lleven para China, hombre, porque se lo iba a vender a un chino. Resulta que él no quería ser porque ni los hijos ni nadie. Ahora quiere ser. Y el chino no se vendió, no lo compró. Mira, es una broma. Este señor parece que está chantajeando y amenazando a cosas. Y yo le digo, yo soy tan deportista como porque yo estuve en el Celta de atletismo, le digo, con Carlos Pérez Javier Álvaro Salgado, ¿sabe? Y le quiero al Celta. Pero otra cosa, el Celta no es él, ¿eh? Él es el máximo accionista. Yo también tengo acciones, ¿eh? Pequeñas, poquitas, pero las tengo. Y ya está, si quiere llevar para la China, que lo lleve, hombre. Nada más. Un abrazo, Lito. Y que no te tuerzan el pulso, ¿eh? Alcalde. Buenas. Bueno, Lito, que hacía unha reflexión tamén, ¿no?, sobre o Celta que tiene que ser de Vigo. Bueno, eu penso que todo o mundo ten dereito a reflexionar e incluso a expresar as súas opinións. En este caso, hai que reafirmar a nosa posición, a posición do alcalde, que é decir, falta pouquiño, pouquiño, imos a falar de todo e polo ben de todos, polo ben de Vigo e polo ben de Celta. É inconcebible o Celta sin Vigo e Vigo ten que apostar na medida das súas posibilidades para armonizar e poñer en cohesión os intereses do Celta, pero tamén os intereses da cidade. Por lo tanto, falta pouquiño, se ven traballando en eso e esperemos que con calma se poda falar nas próximas datas. Falaba eu dos máis pequenos, deses que serán o futuro da canteira. Da canteira do Celta, do Octavio, do Olivo, pois da cantidade de clubes deportivos importantes que, bueno, en maior ou menor categoría, porque sabemos que cada tempada pois hai que loitala, pero que temos en Vigo. Esa canteira, bueno, pois está forxada moitas ocasións a través desas escolas deportivas que ten en marcha o colexo, que me imagino que tamén andarán na recta final. Manel, como claro, esta cousa? Quero decir que nós temos como obxectivo promocionar, aportar
y desenvolver todo deporte de base y todo deporte de formación, pero tampoco descuidamos o deporte de élite, porque entendemos que es importante invertir nos mozos y nas mozas, pero tamén eses mozos e esas mozas, fruto do seu traballo, do seu esforzo, tamén a veces queren mirarse reflejado neses grandes deportistas de todas as especialidades. Hai actividades deportivas preciosas, non solamente fútbol, outras tamén que son preciosas. E hai que decir que dende o próximo día 14 ao finais de mes, o 4 de xuño, se van a clausurar todas as especialidades deportivas do deporte base na cidade. Dende o concello, aproximadamente unos 30.000 mozos e mozas participan e desenvolven a súa actividade con algún xeito de colaboración e axuda e cobertura do Concello de Vigo. E en concreto, do 14 de maio ao 4 de xuño, se van a pechar todas as escolas deportivas municipales, donde as 36 disciplinas deportivas, xunto cos 5.000 rapaces e rapazas, van a recibir o seu diploma, van a recibir o seu regalo, van a pechar a tempada e van a ter unha, por primeira vez, unha medalla conmemorativa da tempada 16-17 do programa de Escolas Deportivas. Vai ser unha explosión de ilusión, de cor, de dinamismo, de alegría, que o conxunto dos rapaces e rapazas nas nosas instalacións deportivas se van a desenvolver. É unha explosión de deporte e, a súa vez, unha gran pomba de ilusión, de optimismo, de color, que se baila en todas as instalacións deportivas. E, ademais, queremos agradecer o seu traballo, queremos invitarles a participar, que xa estamos programando a tempada 17-18, e queremos agradecer o esforzo das nais e dos pais, dos familiares, que son, a fin e a cabo, o soporte fundamental do deporte e dos mozos e das mozas que practican actividade deportiva e que enchen de ilusión todas as instalacións deportivas cando se celebran os súas momentos de clausura das escolas deportivas. Bueno, estas escolas que se clausuran, que como vemos todos os nenos van a ter a súa recompensa máis aló do que xa le van disfrutado durante todo este curso escolar a través deses diversos deportes que se apoyan dende esta Consellería de Deportes, pero que ademais, inda que clausuramos estes, xa estamos preparando todos eses campeonatos que chegarán en verán. Son moitos e non somente para adultos ou aficionados, senón que os nenos teñen oco. O deporte é dun dinamismo importantísimo, enorme, porque en maio e xuño rematan todas as tempadas deportivas e todos os campeonatos, pero hai que decir que en parte de xuño e en parte de xullo xa se empeza a programar todas as actividades deportivas, porque en algúns casos en agosto xa empezan as pretemporadas, en xullo incluso, en agosto xa empezan as pretemporadas. E hai que decir que no caso de fútbol, na última decena de agosto xa empezan o calendario deportivo. Sí, un no parar. E empezan todas as competicións. O sea, que decir que é unha dinámica que se entrelaza de ano a ano, de mes a mes, e que é continua, e que se celebra non solamente os 5 días da semana, sino os 7 días. Porque luns, martes, mércores, xoves, venres, sábado e domingo, dende a mañán hasta a noite, hai actividade deportiva. Manel, por certo, que falábamos fai uns días aquí na radio, sobre todo, con responsables educativos que nos dicían da preocupación que hai en que cada vez crece máis nos colexos, nas escolas, no entorno dos máis pequenos, eso que coñecemos como bullying, como acoso escolar, ¿no? Nos falaban os psicólogos da necesidade de estar moi atentos ás reaccións dos máis pequenos, cando non querían ir ao colexo, cando, bueno, se atopaban, atopábamos inestabilidade no seu carácter, que normalmente era un síntoma de que algo estaba a ocorrer. E tamén apuntaban os psicólogos, se apuntan, que precisamente o deporte e os deportes de equipo, sobre todo, son unha saída, un método para que estes nenos, a pesar de poder recibir acoso, de existir acosadores, saiban defenderse mellores, sobre todo, saiban
apoiarse no resto dos seus compañeros e saiban apoiar os demais. Os valores do deporte, máis alá do puramente físico, do puramente deportivo, que entendo que é algo que tamén se intenta potenciar. Nos o víamos o ano pasado nese campeonato de Fubito, no que o importante non eran os goles que se marcaban, senón o importante era que todos os xogadores entrasen no campo. Bueno, que efectivamente nos tratamos de establecer normas e pautas de conduta que contribuyan ao desenvolvemento non só individual, sino tamén colectivo. O deporte é unha actividade non solamente saludable, deportiva, senón educativa. E, polo tanto, procuramos seguir de cerca todos eses procesos e avaliálos e evitar circunstancias que se podan producir. E, en ese caso, eu creo que o deporte é unha boa ferramenta para combatir ese tipo de prácticas. E hai que decir que tanto nos clubs como nas nosas instalacións como nas entidades deportivas hai un traballo intenso en ese sentido. O deporte ten unha actividade de carácter individual, unha actitud de carácter individual, pero tamén ao ter fundamentalmente un carácter colectivo, eso de forzar equipo, de unir esforzos, de unir compromisos, eu creo que eso é unha actividade moi edificante precisamente para o mundo da mocedade. É importante seguir respostando ás preguntas dos nosos espectadores. Carlos, moi boas tardes. Hola, buenas tardes. O escoita, lo escucha el concejal. Sí, ante todo saludaros, como siempre, y a Manel también, porque le hice hace un tiempo una petición, y aunque no era lo que llevaba... Sí. Carlos, ¿puede ser que tengas la tele alta? No. ¿No está encendida? Vale. No oyes. Te escucho raro, pero igual es problema nuestro, del altavoz, no te preocupes, continúa entonces. A ver si escucháis mejor ahora. ¿Sí, escucháis? Sí, bien, perfecto. Vale, pues a Manel pues, le hice una petición, que era de la calle Montaré famosa, de la pizza baloncesto, y que estaba media abierta, y gracias a él, no al equipo y a todos, pero a él en concreto, que fue mi portavoz, como digo yo, pues están ya haciéndola. Era una cosa que lo tuvieron que hacer nueva y tal, y se rompieron muchas gafas, no sé si te acuerdas tú, María. Sí, me acuerdo perfectamente, Carlos. Se rompieron gafas porque, claro, estaba... Donde... Estaba yo preocupada ya. Ya, sí. No dábamos abasto a la compra de gafas, pero bueno. Y gracias a lo que hacéis, porque yo suelo pedir cosas y veo ejemplos, doy ejemplos, como dice María, para qué tal, y al final pues se cumplen, lleva su tiempo porque somos muchos, y encantado de la vida del equipo que sois, y a ti Manel, porque te tocó la medalla, y que sois todos maravillosos en ese sentido. Y al claro, el capitán, ese hay que dejarlo ya, aparte. Pero muy bien, y simplemente también el otro día a la de turismo, a la chica, le pedí, hay un jardín japonés frente a la iglesia del Rocío, y le comenté, porque estaba el jardín abandonado totalmente. Y era un jardín que se lo regalaron al Ayuntamiento de Vigo en una exposición de Camerés en Coimbra. Y Corina Porro en su día lo puso en un sitio, un territorio bueno, lo puso y funcionó, pero llevaba años medio abandonado. Se lo dije y están haciéndolo, y eso quiere decir que el Ayuntamiento de Vigo es cierto que funciona y muy bien. Y nada más. Felicitaros y a buscar ideas para daros más ideas. Y muchas gracias a todos. Gracias a ti, Carlos. Pues, un abrazo enorme. También a María. Un abrazo. Y también a ti y son todos, ¿eh? Concejal, pues ya lo tiene. También llegan a veces intervenciones que felicitan, no solo que piden, que también dan. Bueno, yo pienso que fundamentalmente tenemos que agradecer o trabajo de los ciudadanos. O que temos que facer na administración é ser receptivos, é traballar, é escoitar e tratar de poñer o mellor de nós ao servicio dos cidadanos, que para algo nos elexiron e temos que dar conta do noso traballo. Por lo tanto, que non o duden, que tendrán sempre na Corporación Municipal e no alcalde e tamén neste concellal que hoxe está aquí, a mellor vontade, o mellor sorriso e a mellor solución para aqueles temas que nos plantexen. Sendo conscientes que traballamos por resolver todo,
que ás veces resolver todo non é fácil nin é posible ao mesmo tempo, pero que non se nos esquence nada, que traballamos para mellorar a vida dos cidadanos, que son a razón de ser da nosa xestión pública e a nosa xestión municipal. Por lo tanto, gracias polas súas opinións e nos teñen a seu dispor para seguir a traballar polo ben dos cidadanos e polo ben de Vigo. Bueno, para traballar fan falla cartos, eso é indudable. Eu creo que a última vez que estiveches aquí, Manel, foi xusto cando o Concello de Vigo aprobaba os orzamentos deste ano e falábamos xa de todo o que a Consellería de Deportes ia facer con eses cartos das obras que se ian proxectar na cidade. Xa fai uns meses desto. Como van esas obras, eses proxectos, esas redaccións de proxectos? Pois van moi ben. Vai todo sobre rodas e, amais, quero decir que próximamente, claro, primeiro é que as obras teñen que refresarse en orzamento e os seus proxectos, e depois hai que desenvolver os procesos e os proxectos, e depois hai que desenvolver o proceso administrativo na propia administración, depois hai que contratar as obras, e as obras están sendo contratadas e están empezando a executar. Hai obras que tiñamos que estar xa executando, pero que temos negociado empezar o 1º de xuño. Por qué? Porque o 1º de xuño, cando as instalacións deportivas rematan a súa tempada deportiva e clausuramos as escolas de formación deportiva. E, polo tanto, tanto no pabellón da Pista Vermella, como no pabellón de Teis, como no pabellón de Tea, que veño de visitar precisamente esta mañan o pabellón de Tea, vai quedar un pabellón fermosísimo, como o campo de béisbol nas plantas, como os pabellóns que estamos a desenvolver novo, como o campo de fútbol novo que imos a desenvolver en Sárdoma, como as pistas de tenis que estamos a arranxar. Todo eso, precisamente ahora, aproveitando o bo tempo e o remate da tempada, empezan as obras a todo tren. Por lo tanto, creo que vamos a ter un inicio de temporada 2017-2018 con novas instalacións, máis remozadas, en mellores circunstancias e, por tanto, facer unha maior programación deportiva. Vai a ser, por lo tanto, un verán de obras. Claro, vamos ter un verán de obras. Bueno, esto no va a imposibilitar, como decía... Y como digo otro, obras son amores. Esto no imposibilitará, como decía eu, que nos espazos deportivos das cidades se vayan a desenvolver esos campeonatos que comenzarán nos meses de verán. Manel, nada, nos quedan 3 minutiños, contame, ¿a qué debemos estar atentos? E sobre todo tamén aqueles pais que están pendentes de inscripción, etcétera, etcétera. ¿Cales son as circunstancias e as datas as que debe estar atentas? Bueno, quere decir que os pais, fundamentalmente, decir que ora en maio a primeira remata tempada, xa estamos mandándolle aos clubs que nos presenten novos programas formativos e, polo tanto, porque queremos seguir ampliando as escolas deportivas. Polo tanto, no mes de xuño avaliaremos os proxectos deportivos que se nos presenten para que os pais o 1º de setembro podan anotarse e inscribirse nas diferentes modalidades deportivas. E os invitaría tamén, aínda que isto atañe ao fútbol fundamentalmente, a que teñan en conta que poñemos este ano 3 campamentos polideportivos, non solamente unha pista do pabellón central, sino que vamos a poñer outro diversificado no complexo polideportivo de Samil e outro nas instalacións deportivas de TEA, que son complementarios e, polo tanto, pasamos a 600 plazas. E a maiores deso, a última semana de xuño poñemos en marcha a primeira edición da Vigo Futsal CAT Internacional, que vai a ter máis de 3.500 nenos e nenas, sempre en categorías, digamos, que van desde infantil hasta pre-benxamín, e poñemos en marcha a primeira semana de xullo a Vigo CAT en todos os campos de fútbol da cidade que son municipais e que vai a congregar a 4.000 nenos e nenas. Por lo tanto, na última semana de xuño e a primeira semana de xullo imos ter unhos 8.000 nenos e nenas enchendo durante 15 días, unha semana os pabellóns deportivos e outra semana os campos de fútbol.
queremos que os mozos desenvolvan o seu tempo de lecer con actividade deportiva e queremos ao mesmo tempo que as propias familias podan compatibilizar a súa vida laboral familiar tamén co lecer dos seus fillos, habilitando novas iniciativas, novos instrumentos para poder desenvolver a ledicia de todos. Que importante a conciliación e que difícil ás veces. Manel, mañá en resultado? O que nos leve a clasificación. Claro, pero pode ser... Un cero te chega, te vale perfectamente, chega, verdade? Para que queremos máis? Con tal de pasar, xa chega. Moitísimas grazas, que te vea en unhas celebracións, que de eso se trata. Claro, xa estamos dende hoxe. A celebralo xa tamén a previa. Señores, moitísimas grazas tamén a vostedes por estar aí. Saben que mañán nos inda coa previa. Estaremos aquí entre 2:30 e 3, con máis plato aberto, un bico.